A mí gustaría invitarvos a que mirades o noso programa, o lerades, criticárades, nos preguntades o que queirades, o comparedes co resto, porque estamos tan seguros que a nosa candidatura é a mellor, que o noso programa é o mellor, que desa comparativa só podemos sair reforzados. De verdade que vos convido, porque iso é importante, o programa, o ideario, o código ético, as propostas. Moito máis alá do que te comentan pola rúa. Ai, sí, pero es que este é moi guapo, este sonríe moito, este me dá moito a man, cando me ve apreta moi forte. Non se trata de escoller o rei do baile de fin de curso, non. Estamos falando de escoller a un alcalde, a un xestor duns recursos municipais. E nós simplemente creemos que se o día 24, domingo, confiades na nosa proposta, o goberno de Sada vai ser mellor. O sea, vamos mellorar todos. E os feitos me remito, porque como comentaba Lito, os feitos son o noso mellor aval. E ante iso, nada máis. Creo que ahora lle toca ao compañeiro Lis intervir, e xa descanso.